terrorismo foi o maior atentado contra o patrimonio cultural deste país e, polo tanto, debería terse considerado como un delito. O maior patrimonio que existe en Galiza, patrimonio material, é o seu idioma, o idioma galego. E este decreto afondou nos problemas da nosa lingua e traballou desde o fondo para conseguir que a nosa lingua poida desaparecer. O peor de todo isto, peor, foi que se fixo coa excusa da liberdade dos pais. E a min isto dá arrepíos, porque xa sabemos o que fan vostedes cando falan de liberdade. E, por exemplo, vou dicir que non hai moitos anos vostedes, en nome da liberdade, aplaudiron o asesinato de 100.000 civiles na guerra de Irak. E iso é o que suelen facer vostedes. Sí, señores, vostedes aplaudiron o asesinato de 100.000 persoas civiles en Irak. Por favor, silencio. Que non se pase. E ainda que non o queren recoñecer, este delito contra o patrimonio cultural supón que vostedes son uns delincuentes. Silencio, por favor. Ademais, son presuntos delincuentes. Deputados e deputadas desta Cámara, vale? Despois tamén, normalmente, fala dun problema lingüístico que non existe, cando no fondo que hai un problema educativo. Fala moito da liberdade dos pais escoller os idiomas e aquí do único que se trata é do dereito dos nenos a aprender dúas linguas. Dúas linguas que a legislación recoñece oficial en este país e que, por desgracia, existe un gran desequilibrio nelas. Vostedes, seguramente, por a súa ignorancia, pois pensan que as linguas se aprenden na escola e, fundamentalmente, se debe a iso, pois non é, as linguas se aprenden de oído. Qual é o problema que temos? Que, actualmente, o galego, por desgracia, na maior parte dos ámbitos, é residual, e, polo tanto, necesitamos que se reforce o galego e que os nenos, cando menos, se acostumen a escoitar a nosa lingua tanto máis mellor para conseguir ese equilibrio. Sabemos de sobra que os nosos nenos teñen miles de oportunidades de escoitar castelano en moitos ámbitos. Como dicía un amigo meu, Bob Esponja, que o collo falan en español. E, sin embargo, o galego pois non teñen nin oportunidade de escoitalo, daí a necesidade de que se escoite nas escolas. Por outro lado, falan vostedes de inglés. Sabemos que en España, en dos lugares onde os nenos teñen moitas máis dificultades de toda Europa para aprender outras linguas, e isto non é un problema da escola. Este é un problema de que aquí non se ve absolutamente nada nos medios de comunicación en versión original. Reflexiones sobre isto. O goberno galego di que a súa intención, ou polo menos, eso entendo eu, é que o rematar o período educativo, e iso é algo que si poderíamos compartir desde a Alternativa Galega de Esquerda, que os nenos, o rematar a etapa de ensino obligatorio, pois que teñan coñecementos e falen fluidamente tanto dun idioma como é o español, o que un independentista galego como a min recoñece que lle sirve bastante e o que lle ten certo cariño tamén. Pero, como decía, o goberno ten que garantizar que os nenos que acaban este período falen fluidamente as dúas linguas. E vostedes se fan calquera análise agora de a maior parte dos nenos que están rematando as súas etapas de ensino obligatorio verán como, por desgracia, falan bastante ben en español, pero por desgracia teñen unhas carencias enormes en galego. Se vostedes verdadeiramente consideraran isto como un problema educativo,
pois tomarían medidas para corregir estas deficiencias e non farían este decreto que falan de que si equilibrio da lingua no ensino, que si bla bla bla, que si a libertad dos pais, etc. E aquí os únicos que teñen dereito son os nenos, e insisto, o único dereito que teñen é acabar os seus estudios sabendo, entendendo e falando fluidamente ambas linguas. E evidentemente, se somos capaces, ademais disto, de que coñezan falen o mellor posible outros idiomas, pois benvidos estan. Pero a súa obriga, a obriga do goberno galego, é garantizar que os nosos nenos, cando se fan adultos, teñan as mesmas posibilidades tanto nunha lingua como noutra. E por iso animo o goberno galego, se realmente quere facer as cousas ben, se que realmente quere cumplir os mandatos estatutarios, a afrontar este problema non desde o punto de vista das asociacións como pode ser Galiza Bífida, sino desde o punto de vista de, dos intereses dos nenos e garantizar todo isto que eu estaba dicindo. Se non, o fan demostrarán que a educación lles importa ben pouco ou demostrarán que non teñen nin idea, como afirmei en outra ocasión, sobre temas educativos e ao fin e ao cabo, agora, se sabendo estas cousas non o corrixen, estarán cometendo un delito que espero que non cometan. Muchas gracias.